Falamos, como lles dicía, de redes sociais, destas cousas chamadas Facebook, Twitter, Twenty e demais que están moi en boga, sobre todo entre a xente máis nova. De feito, pois o porcentaxe maior de usuarios destas redes pois non chega aos 20 anos. Lembren que poden falar con nós, isto é un consultorio, xa saben, 881-997-997 ou BD, como ven aí, é máis o seu SMS o 7505. Tamén, como non, a nosa dirección, o noso enderezo electrónico, bosdías@crtvg.es e nas nosas contas de redes sociais, Marcos, de Facebook e que non somos e de Twitter. Bos Días 2.0. Porque somos moi novos, somos xente moi nova, xa se nos ve, así estamos lozanísimos. Marcos, as redes sociais son un gran avance, son moi útiles, pero tamén poden resultar un perigo non, pero sí un risco, non? En realidade, as redes sociais son algo que existiu toda a vida. É a comunicación que temos con nosos veciños, con nosos parentes, que teñen unha traslación tamén a internet en plataformas como Facebook e outras que van aparecendo. Así que os riscos que podemos ter na internet son os mesmos que temos no mundo real. Sempre pode haber alguén que nos engane, que nos tome o pelo ou que se aproveite de nós. De feito, Facebook naceu como un anuario na Universidade de Harvard, non? Exactamente, era simplemente un anuario que foi prosperando e evolucionando ata unha cousa máis social e máis de todo o mundo. Aquí en España, nun principio, non tería por que funcionar Facebook porque foi un invento moi americano. E aquí temos outras redes como Twenty, que é xa de creación española, e que é a que ten máis éxito entre os menores. Así, por exemplo, que dicías de idades de xente de 20 anos ou menos, en Twenty é o habitual, en cambio, en Facebook, xa vemos como hai xente de máis de 30 anos, incluso de 40, 50. Así é normal atopar a toda a familia compartindo as fotografías da primeira comunión ou do bautizo do outro día. Os rapaces agora mesmo están en clase, así que seguro que non nos están a ver, aínda que algún estea latando, como dicíamos onte no Coruño, ou enfermiño na casa, ou maliño na casa, que seguro que está mellor na casa que no cole que estea maliño. Pero bueno, de todos os xeitos, Marcos, imos falar para os pais, porque que poden facer os pais ante certas ameazas que sí que hai, a pedofilia, onde mesmo tivemos unha noticia terrible sobre iso, o uso ilexítimo das fotos que a xente colga no Facebook, a información persoal, no Facebook, no Twenty, xa me entenden todos vostedes. Que poden facer os pais contra iso? Nun principio, podese tomar dous tipos de medida. Unha parte son as medidas técnicas, que de tomar, aplicar filtros para limitar o acceso a certo tipo de contidos, e outras son máis ben educativas, culturais. Así, por exemplo, no lugar das técnicas, podemos instalar aplicacións que poden bloquear certo tipo de contidos, que en algún caso, incluso, en vez de meter un programa no ordenador, pódese contratar co operador de telecomunicacións, de maneira que, aínda que o rapaciño que está diante do PC seña moi espabilado, non vai ser quen de borrar ese programa. Porque a propia compañía telefónica ou a que nos dá acceso a internet a que nos bloquea directamente certas cousas. No caso de Telefónica teñen un programa que chaman CanguroNet, e que nese caso se pode dicir que non pode o rapaz acceder a unhas páxinas en concreto ou a un certo tipo de contidos que tanto pode ser de sexo, de violencia, de política, do que decida os proxenitores do rapaz. E despois, aparte, están as medidas educativas que a verdade que son máis efectivas que as técnicas, porque as técnicas, por unha parte, pódense evitar xa non só no PC na casa, senón porque o mozo pode conectarse dentro dun ciber, dentro do colexio, de moitos sitios, e sempre está exposto a este tipo de ameazas. En cambio, as culturais son moito mellores. Hai certos tipos de consellos que se seguen, como, por exemplo, o ordenador que vai usar toda a familia, que este nun lugar común da casa, e non no dormitorio, para que a xente, xa saiba que... Non teña tanta privacidade. Sí, que polo menos que teña certo tipo de temor a que o vexan os outros facendo cousas malas. Claro. Sempre un detalle que aún sinte vigilado, e así ten un uso máis social e familiar da internet. Pero tamén está o detalle de que cando os rapaces son cativos, procurar de que moitas veces naveguen pola internet acompañados dun adulto, para que o adulto vaya explicando as cousas. Hai detalles como que, por exemplo, un entra nunha páxina web, está toda chea de publicidade, que andan cousas saltando, o adulto tenlle que explicar que o importante da web é o contido, non o anuncio, porque o rapaz pódese deixar levar e andar picando e ir a sitios onde non quere ir, que eso sí que son os realmente perigosos en moitos casos. Un non sempre vai buscando contidos perigosos, chega a eles por accidente. Esa cultura de ter un adulto
ao lado que lle vai dicindo isto está ben, isto está mal, vai por aí ou non, é importante. E despois tamén que o rapaz protexa os seus datos. Ou seja, que saiba que non ten que darlle o seu nome, o seu enderezo ou asociar como amigo nunha rede social a calquera, que nun principio só ten que dar información importante a xente que xa coñece no mundo real. Marcos, temos unha consulta dun espectador que nos chegou a través do SMS, o 7505, e aí está, non deixa o seu nome, pero pregunta algo moi interesante. Podennos enviar virus a través do Facebook? Pois a verdade é que sí, porque a través de Facebook podense mandar ligazos a outras páxinas. Iso en parte é un perigo que hai tanto en Facebook como en Twitter, que é moi normal que nos engada unha ligazón recomendándonos visitar unha web. Esa páxina web pode ter virus ou pode ter calquera outra cousa. Non é realmente que entre o virus polo Facebook, senón que ao sitio que nos refiren dende Facebook é o que pode ter virus, troyanos, software espía e calquera tipo de ameaza. Porque hai que ter sempre un certo sentidiño, e logo, se temos actualizado o noso antivirus e temos unhas certas medidas de seguridade, xa estaríamos libre de moitas destas problemáticas. Veña, un correo electrónico, que temos outra pregunta e así tamén a resolvemos de paso. A ver que nos preguntan. Imos con ela. Aí está. Como pode evitar que os amigos colguen fotos miñas no Facebook? Isto sí que é un problema bastante importante. Ollo porque pon amigos entre aspas, Sí. É porque en Facebook ten a manía de chamar amigos a toda a persona que temos conectado, inda que non nos coñezamos de nada. Xa. Pero cando a xente vai a unha xuntanza, é moi habitual que despois colguen as fotos familiares ou as fotos dunha festa, e despois a xente pode etiquetar esas fotos dicindo esta cara de fulanito, esta de menganito. Claro. Iso é un problema, porque se estamos de troula ou cunhas copas de máis, non quereremos que saen esas fotos embarazosas, por decirlo así. A xente o que non controla habitualmente é que as fotografías non sempre se poden publicar para que as vexa calquera, senón que se poden facer, por exemplo, que só os poidan ver os amigos ou só os poida ver un grupo determinado de xente. Como a maioría dos usuarios non se preocupan da privacidade das fotografías, cando nos vemos que estamos nunha fotografía e non queremos que a vexa todo o mundo, o normal é que primeiro avisemos a quen a publica, e se non a borra ou non a protexe para que o vexa todo o mundo, podemos directamente darlle un botonciño no Facebook e dicir esta fotografía saiu aquí, non quero sair. E xa se encarga, nunha parte podes pedir simplemente que non te etiqueten para que non se xa doada de atopar, ou que a borren directamente. É o feito que as borran porque hai moita xente que se queixa por iso, porque incluso hai quen non quere que ninguén saiba cal é a súa cara. Claro, son detalles xa non é só por como sai senón que quere manter a intimidade. Perdón, unha cousa, con respecto ao tema das redes sociais, creo que se endureceron un pouco os criterios para que accedan a eles os menores. Sí, que nun principio os menores de 14 anos teñen prohibido acceder ás plataformas de rede social sen autorización paterna, pero iso é en calquera tipo de plataforma na que metan os seus datos persoais, porque os menores de 14 anos digamos que non son donos deses datos, senón que serían os seus pais que teñen a patria potestade, e por iso servizos como 20, se alguén se rexistra e di que é menor de 14 anos, teñenlle que pedir unha fotocopia do DNI con autorización asinada dos pais para deixarlle estar na rede. O que iso tamén ten un problema, é que a meirande parte dos rapaces de 12, 13 anos minten na idade para poder utilizar estas plataformas sen ter que andar mandando documentación. E hai maneiras eso de mentir, é fácil mentir pola rede? Si, a verdade é que é moi doado, porque cando che ponen a data de nacemento... Seguridade un tanto na é algo semellante ao sistema de seguridade do Xabarín Club, cando un di que ten menos anos do que ten para poder sacar o carné. Falas con coñecemento de causa. A ver, estamos falando, Marcos, do Facebook e do Twitter, do 20, bueno, Twitter menos, porque é unha ferramenta máis ben profesional, en moitos casos, pero falamos de 20, de Facebook, e estamos nos esquecendo do xigante Microsoft, estamos nos esquecendo do Messenger, e é prácticamente o máis usado polos rapaces. Sí, o que pasa é que o Messenger está perdendo bastantes posicións, porque agora tanto Twitter como, bueno, Twitter non tanto, pero 20 e Facebook inclúen os seus sistemas de chat en tempo real. Claro. O sea, que a función que facía o Messenger agora xa o fan as outras plataformas, e así a xente evita ter un navegador web por un lado e unha aplicación informática polo outro. Claro. O chat é menos complicado, seguramente, porque quedan rexistros e todas estas historias, pero sí que pode ser complicado nos casos tan complicados, tan difíciles de aturar moitas veces, que son os casos de pederastia, non? Sí, o que ten é que nos chats tipo Messenger ou incluso a través de Facebook e Twitter e 20, a xente que temos como amigos cos que podemos chatear é xente que nos autorizamos previamente. Un descoñecido non pode falar con nós. Non é como nas salas de chat bellas, o que chamaban o IRC, no que a xente entraba en foros en unha temática. Aí sí que era moi habitual que alguén puidera acosar. Pero, en cambio, cando xa temos un grupo de amigos definido,
limitamos máis o ámbito, e así o que hai que ensinarlle a xente é que non ten que aceptar calquera invitación de amizade que lle chegue dunha persoa. E ten que o recomendable é que só acepten a amigos de verdade, a xente que coñezan no mundo real. Xa. Gracias, Marcus.